Aumentan as voces críticas dentro do Partido Socialista despois da derrota electoral en Extremadura. O exministro Jordi Sevilla anuncia a posta en marcha dunha alternativa fronte á deriva de Pedro Sánchez. O Executivo posou hoxe ante as cámaras tras da remodelación mínima do goberno. Bota a andar a variante de Viveiro, que vai permitir desviar o tráfico do centro urbano. Alfonso Rueda destacou a importancia desta nova infraestrutura para aliviar os atascos desta zona da Mariña. Está previsto que estea lista esta mesma legislatura. A Audiencia de Pontevedra arquiva a causa que investigaba o accidente do Marisquiño, que en agosto de 2018, lembrarán, deixou 467 feridos despois de colapsar un tramo do paseo durante a celebración dun concerto. Considera que non é posible identificar un responsable penal do accidente. Que tal, como está? Moi boas noites. Comezamos aquí este telexornal Serán e facémolo falando do Partido Socialista. Medran as críticas no seu seo despois do desastre electoral en Extremadura. O exministro Jordi Sevilla lanza un manifesto para preparar unha alternativa a Pedro Sánchez. Hoxe celebrouse o último Consello de Ministros do ano, con foto de familia despois da pequena remodelación do goberno. O Goberno despide o ano estreando a Elma Saiz como voceira. Como si me hubiera tocado el gordo. E Milagros Tolón xa de ministra de Educación. Sánchez reforza o seu gabinete con perfis afíns a él. Maestra la debacle nas eleccións extremeñas. A militancia do PSOE nesa comunidade decidirá se o seu partido se abstén na investidura da candidata popular, María Guardiola, tal e como propón o expresidente Ibarra. Apelo a la responsabilidad de todas las fuerzas políticas. Preservar de la presencia en las instituciones de aquellos que quieren acabar con las instituciones. Pero PP agarda primeiro a escoitar as demandas de Vox. No sé si finalmente pidiera estar en los gobiernos. Yo les veo muy cómodos fuera, en la oposición. En todo caso, creen os populares que o PSOE está en descomposición. Sin el búnker de Moncloa, no son conscientes de que el tsunami se les viene allá ellos. O que foi ministro con Zapatero, Jordi Sevilla, tenta poñer en marcha unha corrente dentro do PSOE crítica con Pedro Sánchez, o que acusa de podemizarse cada vez más él y podemizar cada vez más al partido. En xaneiro publicarán manifesto. Tamén lle toca reflexionar os partidos á esquerda do PSOE. Si lo que queremos es que el votante del PSOE nos elija a nosotros antes que el sofá, estaría bien no insultar al PSOE. En referencia a Podemos. Pois aquí no país, en Galicia, segue tamén a tensión interna no PSDG. A alcaldesa da Coruña dixo descoñecer a existencia dunha terceira denuncia de acoso laboral contra ela, como publicou a prensa onte mesmo. A executiva dos socialistas galegos non vai debatir sobre estas cuestións ata xaneiro. Besteiro apraza o debate e tenta rebaixar tensión. Ata o 10 de xaneiro non escoitará en primeira persoa o que pensa a militancia sobre a súa xestión das denuncias de acoso. Entre outras preguntas, deberá responder sobre a diferenza de trato entre o alcalde de Barbadás e a alcaldesa da Coruña. Na cidade herculina a situación enrédase. Inés Rey di descoñecer se hai unha terceira denuncia. Porque no tengo constancia, no se me ha trasladado ninguna denuncia ni ninguna información al respecto y por lo tanto pues yo estoy muy tranquila. E lanza un aviso a navegantes. Baten en ferro frío. As exconcelleiras que presentaron as primeiras denuncias aféanlle a Besteiro a súa falta de resposta. Nesta carta aberta exíxenlle que actúe como fixo noutros casos e avisan de que poderían aparecer novas testemunhas tamén de traballadoras do Concello. En Barbadás, tras a expulsión do PSOE do alcalde, o goberno local queda reducido ao rexedor, a un xa exconcelleiro socialista e a un edil de Democracia Ourensana. O primordial é darlle estabilidade ao Concello. Son 3 de 17 dís. O alcalde non ve problema. É o máis beneficioso para Barbadás, dada a situación política deste concello, a fragmentación que hai, e consideramos que somos un equipo que podemos responder ás necesidades do noso concello e da nosa veciñanza. E arremete contra a xestión que o PSOE fai do protocolo antiacoso. Creo que non é a mellor forma de representar os dereitos das mulleres nin a bandeira das mulleres. Pois mentres, o presidente da Xunta lamenta a espiral na que entraron os socialistas galegos. Alfonso Rueda lamenta a imaxe que proxecta o PSDG. É moi difícil dar a sensación de que queres facer as cousas ben, con coherencia, con calma, con rigor, con sentidiño,
cando tes ese lío interno evidentísimo, non? E a cousa é dormir un pouco o tema, a ver se se calman, eu diría que boa falta fai, non sei se eso soluciona moito, pero aí xa non me podo meter. Despois de que o xulgado de instrucción de Ferrol decidira non procesar o exconselleiro do Mar, Alfonso Villares, o PPDG contrapón a súa forma de actuar durante o proceso coa do PSDG. Paula Prado denuncia que o socialista José Tomé siga como alcalde de Monforte, malia estar implicado nun presunto caso de acoso sexual. Nos, no caso de Villares, exixiuse unha dimisión con todas as letras, e no caso do señor Tomé, pois é unha dimisión parcial que nós non admitimos, onte mesmo no Concello pedíamos a súa dimisión como alcalde de Monforte. Máis asuntos. Galicia é a comunidade máis afectada polos aranceis que a China impón dende hoxe aos produtos lácteos. Para que se fagan unha idea, o 91% do que exporta España a China procede daqui, de Galicia. O valor total é de 42 millóns de euros cada ano en leite e nata e 3,5 millóns de euros máis en queixos. A China grava provisionalmente a nata e os queixos europeos con arancéis de ata o 42,7%. Hai 5 industrias españolas entre as afectadas e quedan no tramo baixo do gravame, cun 28,6%. Algunhas como Capsain, Nolacto ou Liasa teñen centros en Galicia, así que falta ver o impacto do gravame no sector. Temos que traer casi un 30% de produtos lácteos da fora, polo tanto, non ten por que supoñer unha distorsión nin ás nosas industrias nin aos nosos gandeiros con respecto a precios. A preocupación é que outras potencias leiteiras europeas máis prexudicadas por estes arancéis entren no noso mercado. E outros países netamente exportadores como Francia, como Alemania, que ao caerlles o mercado chino, podan voltarse cara a España colocando os seus excedentes. Temos empresas potentes europeas como Lactalis que poden ter un canal de penetración no mercado español. Dende a Xunta piden ao Goberno e á Unión Europea que negocien coa China e que protexan o sector primario das guerras comerciais. Creo que outras decisións de outro tipo non deben afectar ao sector primario, que sempre é o sector máis débil, sobre todo os produtores. Os arancéis estarán en vigor mentras a China investiga se as subvencións europeas ao sector leiteiro son competencia desleal. Xa saben, o Goberno vai afrontar o ano 26 cos presupostos de 2023 prorrogados por terceiro ano consecutivo, malia as críticas dende a oposición. É unha das medidas do último Consello de Ministros do ano, do derradeiro Consello de Ministros do ano. Do que, por certo, trascendeu tamén que para 2026 vanse manter os descontos no transporte público. E, ademais, un bono único de 60 euros cada mes para viaxar nos buses da rede estatal e nos trens de proximidade e de media distancia. O novo abono único para os transportes poderá utilizarse dende o 19 de xaneiro cun único pago de 60 euros ao mes, 30 para menores de 26 anos, poderán viaxar por todo o Estado en autobuses de longo percorrido e nos trens de Renfe que non sexan AVE. El transporte público como unha red, non como un conjunto de sistemas aislados. O novo abono non anula as axudas anteriores que hoxe tamén se prolongaron para o 2026. Ao final é 30, pero para todo o mes podes facer as viaxes que queiras, entón ao final compensa moitísimo. Entre as rebaixas actuais que se prorrogan está o bono de 10 viaxes e haberá un novo trimestral con rebaixas dun 45 a máis dun 70% a medida que se vayan sumando viaxes. A xente que se move todos os días ou que se move unha vez a semana penso que son bastante prácticos. Algúns usuarios botan en falta máis información. Creo que se podría hacer un poquinho máis de marketing. Outro desconto que se mantén é o 40% para autobuses urbanos e interurbanos cofinanciado voluntariamente por concellos e autonomías. Basicamente apostar, como xa fixemos o ano pasado, por manter tamén o noso desconto adicional e facelos compatibles do 20%, non? A maiores de aprobarse no Consello de Ministros, as axudas ao transporte público teñen que ser convalidadas no Congreso no prazo máximo dun mes. E máis asuntos deste derradeiro Consello de Ministros do ano. As pensións mínimas subirán polo menos un 7% para o vindeiro ano, as que reciben os pensionistas máis vulnerables un 11,4%. O mesmo que o ingreso mínimo vital. O incremento xeral do sistema é do 2,7%. Máis novas de economía, o Banco de España mellora as súas previsións de crecemento da economía española. Calcula que medrará o 2,9 este ano e o 2,2 para o 2026, pero tamén prevé un aumento de inflación de ata o 2,7%. Alerta, ademais, das tensións que se poden producir polo aumento do gasto público.
A economía española comeza a frear cando se chega ao fin de ano. No terceiro trimestre, o Produto Interior Bruto medrou o 0,6%, o que é o mesmo, unha décima menos que no trimestre anterior. No que se refire ao crecemento interanual, queda no 2,8%, a taxa máis baixa en 2 anos. Iberia anunciou que prolonga unha vez máis a cancelación de todos os seus voos a Venezuela. A compañía paralizara estas viaxes o 22 de novembro do ano pasado, o 22 de novembro, é dicir, o mes pasado, logo da alerta dos Estados Unidos ás aerolíneas. Ofrece aos clientes afectados o reembolso ou ben cambiar de data ou ben de destino. Non voará ata o día 31 de xaneiro polo menos. E ás portas do Nadal, un conflito laboral deixa sen repartir milleiros de paquetes en Galicia. Son os que debían sair do centro loxístico que Amazon ten no Porriño. A Garda Civil tivo que intervir, e o teñen nas imaxes, para facilitar a saída de algunhas das furgonetas de repartición. Aínda así, o comité de empresa calcula que tan só fixeron a metade das previstas. Os traballadores queixanse de sobrecarga de traballo e exceso de contratos precarios, mentres a empresa di que o seu salario está por riba do que fixa o convenio do sector. E rematou o conflito laboral aberto nos últimos meses entre a Policía Local e os bombeiros co Concello de Santiago. Aceptan volver facer horas extras de xeito voluntario, din que o fan pola cidade, por seguridade para a cidadanía e non porque lles pareza abondo a oferta que lles fixeron dende a alcaldía. Ana Pontón felicita o Nadal aos galegos cun vídeo nas súas redes sociais. A voceira nacional do BNG interpreta un monólogo cómico no que comeza dicindo que está a preparar un discurso como a presidenta de Galicia. Critica o proxecto de Altri en Palas de Rei, as plantacións de eucalipto e o rei Xoan Carlos. E remata pedindo a paz para Palestina. Outra tradición que está ameazada é a da árbore. E empezou a poñer un tanque, unha ambulancia queimada, un hospital derruído e, para rematar, no portal puxo unha pancarta. Paz para Palestina, non o xenocidio. E aínda hai quen di que están aleccionados. A gripe en Galicia entra en tendencia descendente, aínda que Sanidade non descarta unha segunda onda. Por isto, pide precaución para evitar contaxios nas festas de Nadal. Lembran que agás nos días festivos os puntos de vacinación van estar abertos. Viveiro contará cunha nova variante que vai facilitar as comunicacións dos veciños da Mariña. O presidente da Xunta presentou o proxecto esta mesma mañá. A nova variante está pensada para articular o tráfico dun concello que soporta máis de 13.000 vehículos ao día. O novo trazado permitirá liberar o núcleo urbano. Prevese que o 60% do tráfico emprega nova infraestructura que absorbería todos os desplazamentos de longo percorrido, a circulación cara ao porto de Celeiro e parte do tránsito local. O tráfico que aquí é tan complicado, creo que en poucos sitios de Galicia é tan evidente a necesidade dunha variante como en Viveiro. E eu celebro, agora que estamos a punto de rematar o ano 2025, que vai a ser unha realidade igual que están sendo unha realidade outras obras importantes e infraestructuras que estamos facendo na provincia de Lugo. A infraestrutura completa consta de algo máis de 10 kilómetros. A variante leste, que se presentou este martes e cuxas obras comezarán esta legislatura, cun investimento de case 40 millóns de euros, e a variante oeste, que conectará co Vicedo. Pois non moi lonxe dali, tamén na Mariña, na lonxe de Burela, tivo lugar esta mesma tarde a última poxa antes do Nadal. Os camaróns superaron os 200 euros o quilo, un prezo o que tamén se aproximaron os santiaguiños, ambas as dúas especies con escasas capturas. A última poxa na lonxa de Burela antes do Nadal comezou coa venda do marisco capturado pola frota de baixura, que foi escaso debido ao mal tempo. De feito, os poucos camaróns que se ofreceron superaron os 200 euros o quilo. Pola súa parte, os santiaguiños agadaron os 195. Pillamos un pouco de lubrigante a 63 e pico e pillamos algún santiaguiño a 180 e pico, un pouco de un lotiño de santiaguiño. E despois nada, pasou o camarón, un pouco de camarón, nos tocou a nosotros a 200 e algo. Collín un lotiño de nécora pequena para ter para algún compromiso. É o mismo un lotiño de santiaguiño pequeno porque, bueno, foi ben de precio porque era o que quedaba pequeno e nada, para eso, simplemente para poder salvar algún compromiso que des nestas datas e bueno, tal como están os precios e o pouco produto que hai non se pode facer moito máis. Aínda que tampouco había moita cantidade de peixe, si había máis variedade.
A última hora puxéronse a venda robalos de máis de 5 kilos, que na anterior poxa chegaron a superar os 200 euros a peza. Acadaron os 45 euros de precio máximo, as pezas xa de 3, 4 kilos, algunha incluso máis grande que houve na lonxa, e despois as pezas xa de entre quilo e quilo e medio, pois anda así, rondaban os 40 euros. A que será a última poxa do ano na lonxa Burela está prevista para o luns vindeiro. Dúas persoas fuxiron despois de verse implicadas esta mesma tarde nun accidente na autovía do Barbanza. Foi contra as 5:30 da tarde na parroquia de Santa Cruz, na Pobra do Caramiñal. O vehículo saiu da vía e, como ven, acabou así, encaixado no quitamedos. O quitamedos atravesou o coche de punta a punta. Nun primeiro momento, os bombeiros temeron que os ocupantes, lóxicamente, estiveran ali atrapados, pero a sorpresa chegou despois, cando descubriron que non había ninguén dentro. No suceso viuse implicado outro vehículo en que viaxaban unha nai e seus 2 fillos menores, que foron trasladados ao Hospital do Barbanza, por sorte, con feridas leves. Deteñen en Vigo unha muller por estafar a unha compañía telefónica. Calculan que se fixo cun botín de máis de 20.000 euros e para iso utilizaba identidades falsas. María Calvo. Sí, presuntamente a arrestada utilizou identidades de terceiras persoas para formalizar unha vintena de contratos diferentes con esta compañía telefónica. Deste xeito beneficiábase de promocións vencelladas a uns compromisos de permanencia que nunca chegaba a cumprir. Os investigadores creen que con este método logrou facerse con teléfonos móviles, videoconsolas, reloxos intelixentes e outros aparellos electrónicos valorados en máis de 23.000 euros. A muller está acusada de estafa, falsidade documental e usurpación de estado civil. A policía, iso sí, non desbota novas detencións e advirte que utilizar identidades falsas ou beneficiarse de bens obtidos mediante engano é un delito grave. Fora de Galicia, finalmente, a Garda Civil detivo os 2 homes que permanecían atrincheirados nunha vivenda de Elxe, Alacante. Trátase de 2 cidadáns polacos que presuntamente mataron a golpes a outros 2 homes e deixaron ferido de gravidade un terceiro. Por de agora, os investigadores pensan que non foi un axuste de contas. A Garda Civil dirixiu un amplo dispositivo e estableceu un cerco de seguridade arredor da casa. No interior, permanecían atrincheirados 2 homes. Había que asegurarse de que non fuxiran. Buscábanos por unha brutal malleira a 3 homes. Non hai indicios de que empregasen armas de fogo. Golpearon neles ata deixar 2 mortos e ferir de gravidade o terceiro. As 3 vítimas son de nacionalidade alemá. Ocorreu na tarde do luns. Foi despois cando os 2 presuntos agresores de nacionalidade polaca se atrincheiraron na vivenda. Resistiron case 24 horas. A Garda Civil detivos na tarde deste martes. Tiñan antecedentes. Polo de agora, os investigadores creen que non se trata dun axuste de contas. A Audiencia de Pontevedra arquiva a causa do accidente do Marisquiño. Confirma o sobreseamento provisional que decretara o xulgado de Vigo, que investigou o accidente. Patricia. Sí, a sección quinta da Audiencia Provincial dalle a razón o xulgado de instrutor e arquiva a causa ao considerar que non foi posible identificar un responsable penal polo accidente que en agosto de 2018 feriu a 467 persoas ao colapsar parte deste paseo onde se celebraba un concerto polo Festival do Marisquiño. Deste xeito desestima os recursos de 5 prexudicados que pedían continuar accións penais contra técnicos do Concello de Vigo e tamén da autoridade portuaria. Os magistrados consideran que non hai indicios para imputarlles esa responsabilidade e que non hai motivo para abrir xuízo oral. Deste xeito, péchase a vía penal e aínda poden os prexudicados seguir reclamando pola vía civil ou polo contencioso administrativo. Faltaban 2 minutos para medianoite e acababa de empezar o concerto de Relsby, prato forte daquela edición do Marisquiño, cando a plataforma de madeira do Paseo das Avenidas do Náutico se derrubaba. E de pronto escuitamos un tremendo así, claro, como a madeira crujir, e eu xa me fijei que empezou a caer todo para baixo. Todo o mundo entrou en pánico, eu mirei para ela mirou para min e foi como para baixo.
Centos de persoas caeron ao mar ou quedaron atrapadas, prendeu o pánico mentres tentaban emerxer de entre aquela marea de xente. Yo intentaba subir, me caía gente encima, patinaba, mi pie quedó atascado. Empezabas a ver un montón de xente que se subía por riba, xente agarrabas a ti, porque é normal, todo o mundo quere sair de aí. Os propios asistentes ao concerto prestaron os primeiros auxilios mentres chegaban ao lugar familiares aterrados en busca dos seus. Aquel día deixou 467 feridos. Había nenos, a nena dixera yo pai, en plan, papá, si nos morimos aquí te quiero, o sea, moi chungo todo. A boa nova chegou de madrugada cando os mergulladores confirmaban que non había corpos atrapados entre os cascallos. Ao día seguinte comezaba outro capítulo, o das responsabilidades. Ese non se pecharía ata 7 anos máis tarde. Cambiamos de asunto. A nova exposición fotográfica da Fundación Marta Ortega na Coruña está sendo un éxito. Wonderland, a retrospectiva de Annie Leibovitz, leva apenas un mes aberta ao público no Peirao de Batería e máis de 34.000 visitantes pasaron xa por ali para vela. A mostra continuará nesa mesma localización ata o mes de maio do ano 2026. Visitala é de balde. E o Nadal non só está aquí en Galicia, chegou tamén a Gran Mazá, onde os neoiorquinos teñen un bo número de atraccións a súa disposición. Non só en Manhattan, Argemino. Así, en Nova York ofrece unha longa lista de actividades do Nadal icónicas, como visitar a árbore do Rockefeller Center, ir de compras na Quinta Avenida ou ver un espectáculo no Radio City Music Hall. Pero a cidade ten moito máis que ofrecer nos seus 5 barrios. Aquí, en Brooklyn, unha das actividades favoritas destas datas é a patinaxe sobre xeo. Ás miñas costas está a pista de Prospect Park, un antigo campo de batalla da Guerra da Independencia, transformado nun lugar de repouso para facer grelladas no verán e poñerse os patins no inverno. O parque tamén ten un zoolóxico, está xusto á beira do Xardín Botánico e do Museo de Brooklyn. Todas boas opcións locais para gozar do Nadal. Non parece mal plan, Argemino, moitas grazas. Seguimos falando do Nadal, que moitas veces pois atrae certo turismo descontrolado, sobre todo nas cidades históricas, como a Compostela ou Roma, por exemplo. O Concello, ali en Roma, tomou a decisión de cobrar 2 euros por ver de preto a Fontana de Trevi a partir do 1 de febreiro, Javier. Sí, xa é oficial, o que pretende o Concello de Roma deste xeito é protexer a Fontana de Trevi dos actos vandálicos que houve nos últimos anos, evitar aglomeracións para facilitar a protección deste monumento. Por outro lado, tamén espera recadar moito diñeiro polo feito de que nos primeiros 6 meses de 2025 as autoridades calculan que pasaron por aquí máis de 5 millóns de persoas. Todas elas deberán pagar 2 euros se queren ver a Fontana de Trevi de preto entre as 9 da mañá e as 10 da noite. Non pagarán este ticket, este billete aos residentes de Roma e todos aqueles que visiten a Fontana de Trevi entre as 10 da noite e as 9 da mañá. E volvemos ao país, volvemos a Galicia, porque a marcha do Nadal vívese por igual en toda a comunidade, pero cada vila tenta darlle o seu toque particular. Por exemplo, no Porriño, Iván. E o particular do Nadal aquí no Porriño é un innovador túnel de luz Edison. Situado en pleno centro da vila, ofrece un espectáculo lumínico e musical duns 10 minutos de duración en varios pases ao día, porque a iluminación é a gran protagonista no Nadal no Porriño, incluso con autobuses para vir visitala. Pero hai máis novidades, tamén unha cúpula máxica no Parque do Cristo, especialmente pensada para os máis pequenos, onde poden deixar as súas cartas e tamén se poderán atopar con Papá Noel e cos Reis Magos. E todo isto sen esquecer outro elemento esencial, como son as rondallas, que serán as encargadas de animar a vida nas rúas. E máis Nadal, ollo nenos e nenas de Galicia, mirade quen se puxo xa en marcha. En Laponia, Papá Noel ultima xa as probas para comprobar que todo estea listo, pois para poñerse en camiño mañá pola noite e comezar a repartir os agasallos. El e Rudolf, o seu reno con nariz vermello, levan todo o ano adestrando, preparándose para este momento, como a vos, que fostes vos todo o ano. Xa non queda nada, así que non vos poñades moi revoldeiros nas próximas 24 horas, máis ou menos. A todos, sexan felices.